O Plan de Actuación Integral Ribeira Atlántica 2030 marca un fito coa consecución de 6,5 millóns de euros de fondos europeos. Suporán a mobilización de 10 millóns de euros de investimentos para a rehabilitación do barrio histórico de Bandourrío, un proxecto que o Executivo pretende recuperar a identidade de Ribeira. Son 6,5 millóns de euros que van permitir mobilizar máis de 10 millóns de euros en investimentos vitais para a nosa cidade. Dentro do plan de estrategias integrais locais, o Concello de Ribeira presentou unha proposta ambiciosa que pretendía revitalizar o barrio orixinario da nosa vila, o barrio de Bandourrío. E para iso presentamos unha serie de accións que van permitir transformar a Ribeira orixinaria para que sexa unha Ribeira aberta á cidadanía, tamén máis verde e, por suposto, máis accesible. O proxecto contempla a rehabilitación integral da antiga nave da Conserveira Cerqueira, a construción dun centro social para uso veciñal e a reurbanización da praza de Pontevedra, onde se habilitará tamén un aparcadoiro soterrado para favorecer a mobilidade. Pretendemos non só recuperar Cerqueira para o espazo público, para que sexa de todos os veciños e veciñas, senón tamén acometer unha rehabilitación importante nesa conserveira tradicional e, ademais, construir un centro social máis pequeno ao seu carón para que poida acoller as actividades culturais, sociais e lúdicas do Concello de Ribeira e tamén do propio barrio de Bandourrío. Outra das actuacións estrela que presentamos nese plan de actuación integral ten que ver coa reurbanización da praza de Pontevedra. Máis de 7.000 metros cadrados que serán reconvertidos facendo un estacionamento soterrado económico para que todas as persoas que chegan a Ribeira, tanto para traballar como para facer os seus recados, poidan deixar o seu vehículo nun lugar céntrico e que teña un modelo de desenvolvemento moi similar ao estacionamento do Centenario, que está sendo todo un éxito e que está tendo tan boa acollida por parte dos veciños e das veciñas de Ribeira. Na superficie contará con pistas deportivas, área de xogos e zonas verdes. Trátase dun proxecto ambicioso complementado con fondos propios ou doutras administracións para a posta en valor dun dos barrios orixinarios da vila que actualmente se atopa moi degradado.